Ola, bo día, o meu nome é María, da Escola Infantil de Barrio Novo, en Pastoriza. Quería contarvos un pouco a nosa relación co Museo de Belas Artes. O noso centro traballa por proxectos, cada ano escollemos unha temática ao redor da que traballamos todo o curso escolar. Este proxecto xurde sempre da biblioteca, que é o eixe vertebrador da escola. Pois ben, en canto á relación co museo, sempre lle pedimos a súa colaboración para traballar aspectos relacionados co proxecto. Este curso, por exemplo, estamos a levar a cabo o proxecto titulado Mesturarte, no que a partir da arquitectura vernácula traballamos todo alrededor desa edificación, pois a cultura, as costumes, a música. E neste sentido, lle pedimos ao Museo de Belas Artes que colabore con nós para facer unha visita guiada que sexa o máis significativa para os nenos e as nenas da escola. Nos propuxeron a actividade Quen vive aí? E se trataba eso de saber, en diferentes cadros, quen podía vivir nese cadro, ou tamén de personaxes, pensar que tipo de vivenda, en que tipo de vivenda poderían vivir eses personaxes. Entón, así, as actividades, a visita, é moitísimo máis significativa, porque eles xa están familiarizados co contido, co que vamos a traballar, é algo que xa levan traballado parte do curso. O curso pasado traballamos o proxecto Somos de Monte, e neste caso, pois, seleccionamos cadros relacionados eso, con paisaxes, con elementos naturais, esculturas tamén feitas con elementos naturais, e aí puderon tamén tocar e manipular con que estaban feitas esas esculturas, pois pedras, cortiza, madeira. Outras veces fixemos álbum de cromos, tamén para ir buscando obras de arte polo museo. Intentamos eso, facer actividades entre o museo e nós, que sexan o máis lúdicas posibles. Nós na escola consideramos que a relación entre a escola e o museo debe ser unha relación cercana, na que aproveitemos e compartamos recursos. Ademais, por suposto, de achegar o arte aos nosos nenos e nenas dunha maneira lúdica, divertida e moi motivadora para eles. E nada, isto é, en resumen, pois a nosa relación co Museo de Belas Artes. Moitas grazas, espero que vos gustara e un saúdo dende a Escola Infantil de Barrio Novo.